cara ao lume, poñíanse todos a falar, era o que había, porque despois, claro, traballaban sempre, traballaban seguido, porque non era sempre traballando. Te imaginas, ao mellor dormían a siesta, porque dormían a siesta, como drogaban moito, a mamá iba a lavar a roupa ao lavadero. Ao mellor mandábanos para o monte rozar no toxo, había así camiños e facíamos un risco así, andábamos ao xogo da Mariola, e despois cantábamos, e ese cadra ao mellor tiñámoslo a billo de rozar no toxo, e viñamos con para casa sin extrañar. Era outro mundo, era un mundo daquela maneira, moita miseria que había, moito traballo, traballos que se traballaba de sol a sol, e ao mellor que o estómago un pouco vacío. E sacar no trigo, facedela para vella ben posta, atalo o monllo, sabelo poñer nunha bala ben posto, despois poñelo na mesa, sabela preparar, ir ao xornal por aí, e mandaban solas e o outro día vían o traballo. Ibas á fía, comías unha cunca de sopas na casa onde era a fía, e despois veña baile.